Boa tarde, amigos. Benvidos ao vídeo número 4 sobre Chernóbil. Tiñamos a nosa reacción nuclear, unha reacción química, basicamente nos aspectos efectivamente que afectaban a unha reacción nuclear. Habíamos visto tamén como se axustaba unha reacción, aproveitando esta reacción nuclear. Habíamos visto tamén no segundo vídeo como era o principio de equilibrio. Isto que tiña dobles fechas, nunha reacción que pode ir para a dereita, para a esquerda, de acordo? Ese principio que chamamos principio de Liouville, principio de equilibrio químico. E no terceiro, pois, habíamos visto tamén que era unha reacción en cadea, de acordo? Que sí que é algo moi específico xa das reaccións nucleares. Ben, hoxe vamos a ver, pois vamos a falar do uranio. Ora, vechedes que agora puxen aquí uranio enriquecido. Ben, porque non vale todo o uranio, vale? E se non vos sona o nome, pero xa acordaredes, cando estuvechedes en segundo da ESO, que hai distintos tipos de isótopos. O sea, un átomo como uranio, con 92 protóns e 92 electróns, pois pode ter así neutróns, pois varios, bastantes. Uns son moi estables, outros non, duran segundos, de acordo? Ou moito menos incluso. Pero hai moitísimos isótopos. Mirades unha tabla periódica, podes descargar unha aplicación de tabla periódica e vedes que hai isótopos a fuego, vamos. Ben, resulta que para esta reacción, que sea unha reacción que nos produzca tanta enerxía, que a que nos interesa, necesitamos un tipo de uranio, o sea, o uranio 235. Ten que ter unha suma entre protóns e neutróns hasta chegar a 235. Ten moitos neutros, é un átomo grande. Ben, entonces, normalmente na naturaleza atopamos o uranio 238. Non é un uranio especialmente radiactivo, non é feito como un átomo así pesado, se utiliza, por exemplo, para a blindaxe de, por exemplo, de carros de combate. Vale, non solamente hai dun solo, quer dizer, a maior parte é un 238 que estará xunto aí nun remexido con outro tipo de isótopos. E o que nos interesa que o 235 está solamente un 0,7%, unha cantidade pois, moi irrisoria. Imaginade que se necesitamos 1 kilo de uranio enriquecido 235, necesitaremos pois, proporcionalmente isto, para ter de 1000 kilos de aquí, só vamos a aproveitar 7, vale? Entonces, previamente, antes de meter o uranio directamente, porque veríades que se tería un rendemento moi baixo, o que se fai é enriquecer, de acordo? Tratar de a maior parte deste uranio, de acordo, que é moi estable, pasalo a unha situación inestable, pero que podamos controlalo de xeito para que. Por que? Pois mira, hai unha diferencia. Tú podes dicir, no, colla un rapaz dos Calderillas e o enseño a xogar ao fútbol e así podo vendelo ao Real Madrid por 100 millóns. Un Cristiano Ronaldo. Ou a Barça un Messi. Vale, moi ben. O tema é que te tens que pasar unha serie de anos invertindo cartos, o tempo vale cartos, hasta que pos un chaval dos Carrerillas que poda estar na Masía, de acordo? O sea, en fin. Outra cousa non, vas cos billetes a talego e pagas 100 millóns e punto compras un tipo. Esa é a diferencia. Entonces, por eso a veces interesa o proceso de enriquecimento, de acordo? Ben, e hai varios procesos distintos nos cuales vamos a evitar falar. Simplemente que sepades que, aínda así, tampouco se chega a ter un uranio 235 dun 100%. Pero si polo menos dun porcentaxe, por favor, cercano dun 20%, algo así baixo, pero con eso onde se zafa. Se zafa, pero fixademos, de 210 toneladas que pode precisar unha planta de central nuclear que produzca 1300 megavatios, vai precisar anualmente 210 toneladas de uranio a barullo, vale? 210. Cantas serían utilizadas como uranio enriquecido? 25. Nun proceso de enriquecemento todavía superior, podíamos pasar, de acordo, con estas mesmas de 210 toneladas a poder alimentar, en lugar de solamente unha, producir, de acordo, fixadevos, hasta un enriquecemento dun 90%, pois teríamos casi un aproveitamento de unhas 200 toneladas e podíamos alimentar a 8 plantas, de acordo? Por lo tanto, bueno, ese proceso, ademais de enriquecemento, que sepades que ademais
ten técnicamente moitas dificultades. Unha delas é que non se pode distinguir, por exemplo, por peso moito, o sea, de un uranio 238 a un uranio 235, prácticamente a diferencia é un 1%, un 1,27, de forma así aproximada. E máis nada, de acordo? Estas son simplemente estas curiosidades que sepades sobre o uranio, de acordo? Non é o único elemento radioactivo que se utiliza nas centrais nucleares, pero é o máis abundante. Ata o próximo día.